hay especialización, no hay competencia, no hay cualificación, o único que se busca é a relación co poder público e nada máis. É dicir, isto cheira o de sempre, o capitalismo de amiguetes, acabar convertindo estes chiringuitos de altos cargos do Partido Popular nunha verdadeira administración paralela para a maior gloria dos altos cargos do PP e a conta, como sempre, de Juan Pueblo. Cheira moito máis este asunto, acontecendo en gran medida en contratos e adxudicacións da Consellería de Traballo e Benestar, casi nos mesmos anos, un pouco despois, solapados, da Operación Z. Nestes últimos anos, moitos son os casos que temos coitado por parte de traballadores e usuarios principais damnificados dos negocios que fan impunemente as nosas costas. Externalizan seus servicios para, en teoría, ser xestionados por especialistas dun xeito eficiente, fomentando a competencia e mellorando os servicios. E o que vemos últimamente é que se está constituindo unha administración paralela na que se está convertindo o conxunto de empresas que contraten múltiples e variados contratos, abarcando cada vez máis sectores, concentrándose cada vez en menos mans, indo cara a un camiño dun oligopolio privado de control dos servicios públicos. É o gran saqueo e pretenden seguir como si nada, señores do Partido Popular. E para esclarecer todo ata as últimas consecuencias, o que os indicios nos din, queremos que se constitúa esta comisión de investigación que nos facilite información que normalmente escatima este goberno e que, ademais, se comece un camiño de rexeneración. O Partido Popular, o Partido da Corrupción, non pode rexenerar nada. Terán que vir outros a facelo. E así saberemos tamén si é certo ou non a intensidade da utilización das portas xiratorias de membros actuais do goberno galego, que mentras non teñamos probas non diremos, pero que se verificará no caso de constituirse a comisión de investigación e de que haxa un parlamento que se tome en serio unha comisión de investigación e non como a maioría popular toma a comisión de investigación, por exemplo, das caixas de aforro de Galicia. Unha auténtica vergoña e un auténtico escándalo. Moitas gracias. Gracias, señor Sánchez.